Porto do Son pechou cun balance moi positivo as jornadas sobre patrimonio marítimo desenvolvidas durante este fin de semana. Tanto as distintas ponencias realizadas como as rutas marítimas e exposicións desenvolvidas lograron moita afluencia de público. Numerosas foron as persoas que se achegaron a escoitar as ponencias realizadas dende o venres no marco das jornadas sobre patrimonio marítimo de Porto do Son, como foron as ponencias de Silvia López, que falou sobre o patrimonio documental da Armada como fonte de coñecemento da historia marítima de Galicia, Xerardo Triñanes, que falou sobre o ben de interese cultural para a carpintería da Ribeira, ou Inés Amorín, que disertou sobre paisaxe marítima, así como a de Daniel Moreno, que expuso a importancia do patrimonio cultural pesqueiro. Sobre todo son ya pescadores cercanos a los 90 años. Ya pues, mi abuelo, por ejemplo, sí que cree que el paro biológico es necesario, ¿vale? Pero los más mayores, sobre todo algunos, pues me constataba que eso era un invento, que nada, que tenían que seguir pescando. Hasta la llegada de las nuevas embarcaciones se realizaba una pesca que no se sobreexplotaba el caladero, una pesca más sostenible, más selectiva, ¿vale? No, los barcos no tenían esa gran capacidad extractiva como en la actualidad. As jornadas foron organizadas polo Concello de Porto do Son, Osgal e a Universidade da Coruña coa finalidade de divulgar e pór en valor o patrimonio marítimo tradicional. Durante as mesmas non faltaron actividades lúdicas, como a exposición de barcos ou visitas ao balandro Joaquín Vieta, así como unha ruta polas carpinterías de Ribeira de Outes.